Pois aquí estamos, amigos, celebrando os 50 anos deste fermosísimo grupo escolar de Luintra. Aquí, hoxe, atopámonos os antigos alumnos e os alumnos de hoxe cun cálidos abrazos, con grandes apertas. Volvemos a recuperar todo aquel mundo de emocións e recordos onde éramos nenos e fomos aquí tan felices. A esta xornada que esperamos que sexa un día de convivencia, de festa e de recordos e de reencontros, un día inesquecible para todos os que pudemos vir. Hoxe reunímonos para celebrar un momento moi especial, os 50 aniversario da nosa escola. 50 anos de historia, de aprendizaxe, de vivencias compartidas. É unha ledicia que poidamos estar xuntos para conmemorar esta trayectoria chea de logros e de recordos. Quero comenzar lembrando a aqueles primeiros mestres que coa súa dedicación e esforzo sentaron as bases do que hoxe somos. A súa paixón polo ensino e o seu compromiso con cada alumno deixaron unha pegada imborrable no noso centro. Tamén quero lembrar a todas as persoas que traballaron no noso colexio ao longo destes anos. As nosas cociñeiras, sempre dispostas a ofrecer o mellor en cada plato. O persoal de limpeza, que co seu traballo silencioso pero fundamental mantiveron os nosos espacios acolledores e limpos. E o noso conserxe, sempre disposto a colaborar co seu bo facer, canto botamos de menos. Todos vos sodes parte esencial desta historia. A todos os nenos e nenas que pasaron por estas aulas, agradecemoslle as súas risas, os seus xogos, as súas apertas. Cada un de vos forma parte desta gran familia, deixando un recordo e un sorriso en todos nós. Hoxe, ao mirar o presente, vemos unha comunidade educativa vibrante e activa, mestres comprometidos, nenos e nenas curiosos e familias implicadas, que fan que o noso colexio sea un espacio onde se fomenta a aprendizaxe, a creatividade e o respeto. Xuntos estamos a construir un entorno para aprender e crecer como estudiantes e como persoas. E non podemos esquecer o futuro. Con cada paso que damos hoxe estamos poñendo a semente do mañá. Sigamos traballando xuntos para facer da nosa escola un lugar aínda millor, onde os soños se poidan cumplir e onde cada un e cada unha poida encontrar o seu camiño. Veña, non sei, temos a bastantes exalumnos e temos a unha persoa que nos ofreceu un regalo que fixo en algún momento, e foi unha canción que dedicou ás letras galegas. Vamos escoitar un cachiño e presento la va. Galicia de norte a sur, delirio das nosas cebras, abren peito as nosas letras agochadas no baúl. Risas van liberadas, ardentes e amarradas ao sentimento feliz. Bueno, esta é unha canción, un himno ás letras galegas que fixo unha exalumna daqui tamén da escola, que se chama Marina, que está por aí, e que se nos pode acompañar para contarnos tamén algunha cousiña, tamén sería fabuloso. Que pasa, Marina? É que non me podo perder este momento de vervos a todos así, como mirades. Así que aí queda. Bueno, querido presentador do acto, parabéns. Que fermoso día. Vivíamos súper emocionante. Súper emocionante. Conducíchelo moi ben, axudaxosle moito a María José. E bueno, que sintésico. É un día moi alegre. Para min estar aquí na escola é alegría pura. Entonces, bueno, un día de festa, un sábado, teñas que vir a unha festa na escola, ainda máis alegre.
de paso, imos valorar a importancia de un centro aquí rodeado de verde, como ti decías. Sí. Esta é, aínda que é unha aldea que está no rural, eu chamo que é unha escola que está no rural, eu chamo que é unha escola de aldea. Hai escolas que están no rural que non son como a nosa, son así pequeniñas, non son humildes, non traballan como a nós, e esta é unha escola de aldea, moderna, pero que aínda ten o pozo ese de aldea e que funcionamos como unha familia grande, pero como unha familia con esa sustancia aínda dos nenos, con eses valores dos avós aínda metidos dentro, verdade? Sí, dos avós e das aboas, dos pais e das nais que veñen aquí, coas que temos moitísimo contacto e que estamos, as portas sempre están abertas. Pois moitísimas gracias por haber posto o meu himno ás letras galegas. Foi toda unha sorpresa. Foi toda unha sorpresa. Moitísimas gracias. Veña. Fomos moi felices aquí, doña Alicia. Moi contento. Fomos unhos nenos moi felices. Verdad que sí, Andrés? Yo quería volver outra vez al cole. ¿Cómo? Que quería volver al cole. Ay, qué maravilla. Sí, fuimos muy felices. Sí, señor. Pues pasó el tiempo volando. El tiempo ha pasado volando, pero ha sido un tiempo divino, precioso. Estamos todos muy emocionados. Muy bien. Hala, gracias, corazón. Vale. Se queda constancia. Algúns eran máis noviños que min e xa non están. Esta era a doña Florita, unha profesora espectacularmente elegante, unha gran profesora ao lado de doña Alicia. Estes eran algúns dos libros que liamos nas bibliotecas e que nos falaban, por exemplo, da vocación, da importancia que foi, aínda que os pais de Miguel Ángel lle quitaban a profesión de artista, non houbo maneira, o papá de Pascal que non quería que estudiara ciencia lenguas muertas, pero al final la llamada de la matemática fue la que condicionó su vida. Bueno, todas estas cosas que nos falan da importancia da vocación e de como unha persoa non se encontra feliz hasta que encontra o seu camiño, o que naceu. Que son libre, Como vento, que disfruto no momento. de que va o meu lamento, se por un momento eu sinto por dentro que estou que rebento por estar aquí. Que son libre como vento, que disfruto do momento, de que va o meu lamento, se por un momento eu sinto por dentro que estou que rebento por estar no ¡Bravo! Terra Sal. Súper recomendado este home, señores, contrátenos xa. Isto é unha auténtica maravilla. Pasámoslo contigo fenomenal, César. Menos mal, como non teño abuela. Pues mira, teñes desde a min todo tipo de canciones das tradicionais, a Pomba Dourada, aos nosos ríos e fontes de Rosalía. Bueno, tes un repertorio fermosísimo. Bueno, adecuado para xente que había. Sí, pero moi ben, tes unha voz fermosísima. Pois moitas grazas. Cantas cousas tocas, César? No,
Realmente leva un bombo na espalda que leva 3 sonidos, e un acordeón e pois voz e pois asende, que é o máis importante. Pero ese acordeón é máxico, Sí. E dixo unha filla dun acordeonista, querido. Leva moito tempo sin a desafinar. Bueno, Milagreiro. parabéns, parabéns, César. Graciña. Moitísimas grazas a ti. Bueno, pois para elaborar o cartel, a mí ocurriuseme que, bueno, eu fui un pouco autor de parte do cartel, pero teño que decir que a outra gran parte do alumnado todo de primaria que fixeron uns dibujetes, e a mí ocurriuseme que o mellor unha boa idea para celebrar o 50 aniversario era que participase precisamente xente do colegio, non alguén externo como a min. Entón, simplemente o que fixen foi recopilar pequenos dibuxos que fixeron os rapaces e as rapazas, e ocurriuseme meteros nun número 50 así xigante, que era un pouco bueno, o número que se celebra, non, de 50 anos, e poñerlle o resto de información do cartel relativa á festa de hoxe e a este aniversario, pero que participasen os nenos e nenas cos seus dibuxos. Non simplemente foi a miña labor un pouco collelos, poñelos, limpalos ben e colocalos así dentro do 50, que sería un pouco a referencia a este 50 aniversario. Así que todos protagonistas, Jorge. Claro, porque eu creo que os protagonistas realmente neste caso é o cole, fundamentalmente os alumnos e alumnas que están xusto ahora neste momento no cole, así que mellor que eles que elaborar o cartel deste ano. Moitísimas grazas. Graciñas.